carne, explotadores. Volvemos a movilizarnos porque Coren segue a incumplir o compromiso acadado coa CIGA de sentarse a negociar unha mellora das condicións de traballo dos autónomos dependentes. Implántase a figura do autónomo dependente nesta modalidade das cooperativas de traballo asociado que agochan unhas condicións que nos fan volver a outros tempos. Sen xornada de traballo, sen salario mínimo fixo, sen vacacións, con baixas laborais disfrazadas de baixas por enfermidade común, con ritmos de traballo infernais, sen posibilidade de sindicarse, sen poder protestar baixo pena de sanción, sen indemnización por despedimento, sen nada. Esta é a realidade de Servicarne, esta é a realidade do Grupo Coren, e non a da campaña de marketing que sei que van levar a cabo ao longo deste mes de xuño na TV e nos xornais para intentar lavar a cara, falando de valores e demais. Hai que ter valor para mentir desa maneira. Na CIGA levamos xa tempo combatendo esta situación. Levamos xa feito asambleas, paros, manifestacións, denuncias na Inspección de Traballo, denuncias no xulgado, reparto de panfletos, mocións nos concellos, no Parlamento galego, etc. E seguiremos.